Santiago de Compostela. No Parque da Alameda. 1545 BM. Experimento AXE 4.0.567 98 FA. Descubrir a efectividade do desodorante. 4Z7 RA2 N56 4 A23 Imos aló. Este brazo contén o axe falso. Este outro contén o axe verdadeiro. Cal preferirá a xente? Este completo descoñecido vai a escoller dúas fragancias. Ule esta, por favor. Vale? Sí, gustouche? Sí. E agora esta. Cal prefires? Casi esta. E cal che gustou? Moi ben. Sí? E agora este. Cal che gustou máis? Cal che gustou máis? Este. Este. Moi ben, gracias. Podes ulir este brazo e a ver se che gusta. E agora este. Cal che gusta máis? Este. E agora este. Vale, cal che gustou máis? Este. Moi ben. E agora este. Cal che gusta máis? Este. Moi ben. Gracias. Cal che gusta máis? Este. Moi ben. Gracias. Así.